vale a pena e moi satisfactorio traballar por Galicia, que é o que estaremos facendo durante esta fin de semana. Os resultados están á vista, ahora falaré deles, creo sinceramente, e estamos falando dun lugar no que moita xente ven a camiñar, nos mesmos esta mañana tivemos ocasión de facelo. Creo que o goberno galego está no bo camiño con todas as dificultades e con todos os retos que temos por diante. En pouco máis de ano e medio, ata o mes de abril, non se fan 2 anos deste goberno, temos desenvolvidas unha gran parte das medidas coas que nos presentamos ás eleccións e coas que os galegos e galegas nos deron a súa confianza. Dixémolo dende o principio, repetino moitas veces, a nosa guía, o noso criterio para gobernar era as cousas que nos comprometimos a facer e que a xente con todo o dereito ten case a responsabilidade de exixirnos que as fagamos. Por lo tanto, este é un goberno que ten palabra e que cumpre. Non vou estenderme no apartado do feito, porque isto non foi esta xornada unha xornada de balance, nin creo que sexa esta comparecencia, pero creo que vou que recordar algunhas cousas, porque ademais son as que nos dan base para facer todo o que temos por diante, que foi do que estivemos falando este fin de semana. Falamos de vivenda, por suposto, estendereime un pouquiño máis cando fale do que queremos facer neste ano 2026. Saben que unha das compromisos máis importantes deste goberno é a primeira necesidade de moitísimos galegos e galegas e, polo tanto, a eso nos temos que aplicar dun xeito especial. Tamén hai que recordar que xa asumimos de xeito pleno as competencias en materia de xestión do litoral despois de un longo proceso e, polo tanto, agora toca desenvolvelas e demostrar que a xestión dende aquí é máis beneficiosa para Galicia. Estamos totalmente desplegada a gratuidade na educación pública dende que se entra na guardería ata que se sale na universidade. E creo que isto é algo que hai que poñer en valor, porque é un esforzo importante que só se dá en Galicia e que recompensa os galegos, recompensan o esforzo daqueles galegos que queren estudiar con empeño e que queren labrarse un futuro de xeito gratuito gracias a, esforzo de todas as persoas que en Galicia pagan impostos. Temos a menor taxa de paro dende o ano 2008 e seguimos nun mundo tan complicado batendo récords de exportación. Imos chegar, gracias ao plan de choque, os 90.000 dependentes atendidos en Galicia. E volveremos, estamos en plena fase, mañán será unha xornada importante e as que teñen que vir no Parlamento respecto á aprobación dos orzamentos. Outra vez ímolo aprobar e xa van 17 veces esta normalidade extraordinaria en Galicia, que é tan anormal, por desgracia, e tan pouco frecuente, dende logo, no Goberno central e en outras comunidades autónomas. É moito feito, podría ser moito máis se tiveramos a colaboración do Goberno central. Non foi capaz de aprobar un só orzamento no que vai de legislatura e isto, sen ninguna dúbida, repercute en Galicia. O mesmo sucede coa reforma do financiamento autonómico. Volve a haber outra convocatoria para falar non do financiamento autonómico, que é o que vimos reclamando hai moitísimo tempo, para intentar iniciar unha senda de aprobación dos orzamentos xerais do Estado, que moito me temo que non se vai producir. Por lo tanto, isto sigue bloqueado e o importante, o que necesitaríamos canto antes, xa a reforma do financiamento autonómico sigue absolutamente paralizada no Goberno central. Tamén o mesmo cos fondos europeos. Analizamos no día de onte a perspectiva da finalización dos prazos de execución dos fondos MRR con moitísimos miles de millóns todavía retidos como primeiro día no Goberno central, simplemente por non querer descentralizalos en quen houbera podido xestionalos, que éramos as comunidades autónomas. E tamén os riscos que se abren no novo período de financiamento europeo con esas tendencias recentralizadoras que amenazan moi directamente a Galicia, en a que esperemos que o Goberno central recolla o sentir unánime de todas as comunidades autónomas e se dea conta de que a xestión de fondos europeos por parte das rexións, das comunidades autónomas, ten moitísimas máis vantaxas que o contrario. Igual que as dúcias de leis que xa non se van a aprobar, porque este goberno perdeu a maioría parlamentaria, e que tamén repercuten e bloquean a Galicia. Igual que nos bloquea e nos afecta esa paralización do sector eólico, decimos
e o repetiremos moitísimas veces, sin enerxía non pode haber empresas, ou as empresas que hai non poden seguir medrando, igual que nos afecta o importante déficit de infraestructuras que sigue arrastrando Galicia, autoestradas con peaxes abusivas. Vemos agora outra vez como AP9 volve a incrementalas, un tren de alta velocidade que non acaba de funcionar como tal, con moitísimos fallos, con moitas cosas que correxir, e unhos aeroportos os que non se lle presta dende o Goberno Central a atención que se merece. A maiores están todos os intentos de bloqueo dende Galicia, todos os que din que non a calquera iniciativa, que se opoñen sistemáticamente, moitas veces sin querer escoitar en que consiste, sin querer escoitar cales son os plantexamentos, sin respetar os pronunciamentos dos funcionarios autonómicos, decir que non a todo por sistema. Igual que a actitude que estamos vendo no Goberno Central de bloquear iniciativas de Galicia que despois eles mesmos copian e aproban, e acabamos de velo hai moi pouco tempo con todo o que ten que ver coa repotenciación da enerxía eólica. Por lo tanto, serían capaces de decir que non a iniciativas súas, simplemente se as propuséramos dende a Xunta de Galicia. E todo isto, por suposto, condiciona o noso traballo e non o condiciona para ben. Inda así, temos que seguir traballando. Nada de todo isto que acabo de expoñer pode deter o avance de Galicia. E probablemente o máis sinxelo sería quedar separados, non querer facer cousas novas, simplemente facer unha xestión máis plana, pero non meterse líos. Pode ser sinxelo para algúns, pero, de logo, non é para este goberno. O máis cómodo non é o noso, sería injusto para os galegos, e por eso non o imos facer. Imos facer precisamente, justamente, o contrario. Imos seguir traballando, redobrando esforzos e poñendo sobre a mesa, en común, como fixemos onte, novas iniciativas para seguir dinamizando a economía galega, para seguir xerando emprego, para traer investimentos, en definitiva, para mellorar a vida dos galegos. E fixémolo aquí en Armenteira, e marcamos unha folla de ruta para este ano 2026, que é a que quero expoñer a continuación. Queremos chegar, durante o ano 2026, aos 100.000 dependentes atendidos. Por suposto, si, outra vez referíndome aos bloqueos que temos que padecer, esa é a palabra, se eses bloqueos non o impiden, ese recurso que presentou o Goberno Central e que pode poñer nun serio risco un plan de choque que estaba funcionando, que incorporou a 10.000 persoas ao sistema de dependencia, que pasarán a cobrar durante o ano 2026 as súas prestacións. Queríamolo facer con cando menos 10.000 persoas máis, pero temos ese risco certo de bloqueo debido a ese recurso incomprensible plantexado polo Goberno Central. Pero o noso obxectivo, si non o impide ese recurso, é chegar aos 100.000 dependentes atendidos no ano 2026. Poremos en marcha tamén o primeiro centro de protonterapia en toda España. De todos que van funcionar en España a sanidade pública, o primeiro funcionará en Santiago de Compostela para toda Galicia. O acelerador, todos os aparellos que son necesarios para poñelo en marcha, chegarán en breves días a Galicia, montarémolos e poñémolos en marcha para o ano 2026, durante o ano 2026. Crearemos tamén a Fundación Galtia para atraer talento, e aí esperamos unha colaboración estreita do sector privado, igual que arrincaremos coa fábrica de inteligencia artificial, despois de ser un dos únicos lugares en España, e moi poucos en Europa, que conseguiron o financiamento europeo para facelo posible. Aprobaremos tamén a primeira lei de educación digital e daremos luz verde á nova lei de administración local de Galicia, longamente demandada polos entes locais e fundamental para a coordinación entre a administración autonómica e diputacións e concellos en Galicia. Tamén será o ano que ven, o 2026, o ano que verá o Pacto pola Lingua e a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Así o esperamos, a vontade do Goberno galego é toda para acadalo, e agardamos o consenso, a colaboración de todos os interesados, que creo que toda a sociedade galega, e especialmente das forzas políticas e culturais. Ademais de que empezará a funcionar no Gallás o ano que ven o Centro de Artes Digitais. Tamén comenzaremos a cumprir o compromiso anunciado de adquirir, dende a Xunta de Galicia, locais comerciais en desuso para poder destinalos a vivenda, para dar exemplo de que é unha medida viable e que pode paliar, pode contribuir, xunto con outras das que agora falarei, a solucionar este gravísimo problema que teñen agora mesmo
pois, desde logo, os galegos e galegas e prácticamente todos os cidadáns en España. Lanzaremos, ademais, axudas nesta liña para rehabilitar vivendas destinadas a traballadores que se beneficien dos programas de captación de talento, é dicir, todas esas persoas que veñan de fora, moitas veces para cubrir vacantes que é necesario cubrir e que non se poden cubrir agora mesmo coas persoas que viven en Galicia por diversas razóns, toda esa xente que ven de fora, ese talento que se capte, necesita, lóxicamente, ter resolto o problema da vivenda e rehabilitaremos vivendas para destinalas a estes traballadores. Seguiremos a construir, decía antes que estamos exercendo plenamente as competencias do litoral, seguiremos a construir o Camiño do Litoral, ese gran proxecto dende Ribadeo ata a Guarda, será unha realidade no ano 2026. Poñeremos tamén en funcionamento as estacións intermodais da Coruña e de Lugo, que agora mesmo están en construción. Seguiremos avanzando na vertebración a través de vías de alta capacidade e de alta calidade da nosa terra. Por lo tanto, seguirá avanzando Tui a Guarda, na de la Sarria, Brión Noia, a autovía da Costa da Morte, a variante de Viveiro e a vía rápida ata completala ata a Lanzada. É dicir, completar infraestructuras que lles faltaban tramos e que era necesario. Anunciamos sempre que antes de facer novas infraestructuras queríamos completar aquelas fundamentais que necesitaban a execución dos últimos tramos ou de tramos que as continuaran. E todo iso farase no ano 2026. Continuaremos co plan de repotenciación dos parques eólicos. Outra vez, se non nos impide o Goberno central, con ese recurso, queremos reducir os aeroxeneradores dos máis de 2.500 que existen agora mesmo nos montes galegos a algo máis de 700. É dicir, pasar de máis de 2.500 a algo máis de 700, ademais producindo un 35% máis dunha terceira parte a maiores de enerxía que producen a día de hoxe. Insisto, se o Goberno central non o impide con ese recurso incomprensible que plantexou para despois sacar unha normativa que reproduce prácticamente o que nós queríamos facer aquí e non nos deixa. Seguiremos tamén mellorando as infraestructuras contra o lume, aparte de intensificar os traballos de prevención, de limpeza de franxas, tal e como avanzamos, construiremos máis medios para a loita contra o lume, para estar máis preparados e engadiros o magnífico dispositivo de extinción que xa ten Galicia. Por lo tanto, haberá investimentos nas bases aéreas e contaremos con 3 aeronaves máis para a loita contra o lume. Seguiremos abrindo a Galicia o turismo de calidade. O ano 26 será xa o ano anterior, o gran ano Xacobeo 27, e poremos en marcha novas iniciativas como todo o que ten que ver coas enormes potencialidades do turismo mariñeiro e moito máis coas competencias de xestión do litoral que acabamos de asumir. E respecto á vivenda, decía que un dos grandes problemas que a Xunta de Galicia quere afrontar, que está afrontando, que os galegos nos demandan, en o que xa avanzamos moitísimo, pois ben, podo anunciarlles que no ano 26 estarán xa en marcha a totalidade as 4.000 vivendas de promoción pública, é dicir, as vivendas que vai executar directamente a Xunta de Galicia, estarán xa en marcha todas elas, en diferentes grados de execución. Xa no ano 26 veremos inauguración das primeiras, pero durante o ano que ven todas estarán en marcha e, por lo tanto, todo o que está en marcha se remata e cumpriremos os compromisos de doblar o noso parque público de vivendas. É dicir, engadiremos 1.000 vivendas máis as que a día de hoxe, cando remate o ano 2025, xa están en marcha desas 4.000. Dedicaremos, ademais, esas 1.000 vivendas máis que estarán en marcha hasta chegar a 4.000 no 26, un 25% a venda e 40% a alugueiro e reservadas a mozos de menos de 36 anos. É dicir, o 25% desas 1.000 a maiores que poñamos en marcha no ano 26 e o 40% que se estén destinadas a venta e o 40% desas 1.000 que estén destinadas a alugueiro estarán reservadas, nos dous casos, a mozos e mozas de menos de 36 anos. En resumen, esas 1.000 vivendas se engadirán, como digo, as outras 3.000 que xa temos en marcha e teremos 4.000 inmobles para facilitar o acceso a un fogar a aqueles que o teñen máis complicado, menos doado, para seguir sendo o goberno autonómico que máis aposta pola vivenda e para seguir cumprindo un compromiso fundamental que adquirimos cos galegos, un compromiso cuantificable, medible, e por iso
fago este anuncio agora e por eso, ademais, sigo reclamando que isto se siga, e creo que o que teñen que facer as forzas políticas da oposición, se que queren facer unha oposición constructiva, dende logo a sociedade, fiscalizar como vai avanzando este compromiso do Goberno galego. En resumen, hai moitas cousas que poñer en marcha durante o ano 2026, estas das que onte falamos e algunhas máis quería dar conta porque me parecen as máis importantes, pero o ano 26 ten que ser un ano de moitísimo traballo, un ano grande, preludio dese ano enorme que ten que ser para Galicia o ano 27, o ano Xacobeo. Somos un goberno unido, creo que a vista está, que traballa coordinadamente, que se apoia en retos que moitísimas veces son comuns, e onte podíamos comprobarlo nas diferentes exposicións que fixeron os conselleiros e conselleiras, e somos un goberno de palabra que cumpre os seus compromisos, que tiña un programa que tuvo a confianza mayoritaria dos galegos e que imos cumprindo ano a ano, e dende logo o ano 26 vai ser a eses efectos un ano fundamental. Probablemente outros gobernos que todos temos na cabeza non poderían estar facendo esta reunión, xa nin o intentan, e dende logo, se a fixeran, non poderían estar anunciando compromisos certos para executar e, polo tanto, para comprobar durante o ano 2026. Sería papel mollado todo aquilo que poderan acordar. Este goberno está a punto, como decía, de aprobar os seus orzamentos para o ano 26, que é a folla de ruta para cumplir todos estes compromisos que se acabo de anunciar. En definitiva, imos seguir indo da man coa maioría dos galegos, imos intentar que con todos os que nos deron a súa confianza e aqueles que todavía temos que merecela. Somos o goberno que ten que gobernar en Galicia para todos os galegos e galegas. Por suposto que haberá quen queira seguir poñendo obstáculos, quen queira seguir negándose a todo por sistema, e, por lo tanto, nos seguirémonos rebelando contra os que só ofrecen como única solución, como única alternativa para intentar chegar ao goberno, ou inacción, ou directamente, xa o teñen anunciado públicamente, confrontación, conflicto e tensión. Ese non é o camiño que esperan os galegos e, dende logo, non é o camiño que quere seguir este goberno, e por iso digo que rebelarémonos contra todo iso, e a mellor maneira de rebelarse é traballando e cumplindo os compromisos. Hai que ser valente, por suposto, ímolo ser, por suposto, é a nosa obriga. Se queremos seguir construindo entre todos unha Galicia en grande, hai que ter esta actitude. Por tanto, seguiremos apostando por esa Galicia calidade da que cada vez máis galegos e galegas se poidan sentir orgullosos, como eu me sinto orgulloso do goberno que adicou este fin de semana a traballar por Galicia. Moitísimas gracias. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse.